Procuro facelo na miña casa, tombada no sofá, a tardiña. A min gustame facelo no verán, ir ao sangoñedo e deitarme na el. Pois eu adoito facelo todas as noites, antes de dormir. Eu aproveito calquera momento do día, por exemplo, cando estou na estación de autobuses, sempre levo unha man. E ti, cando les?